Ola, amantes da Costa da Morte. Bueno, estou nun sitio que é a envidia do mundo. Estou no sitio que pos surfeiros é o que se di o seu santuario. A esta playa que eu estou aquí atrás, que é a praia de Nimiña, que empeza alá e dá a volta ata chegar ao sur, onde está o cabo da nave, e é un santuario pos surfeiros. Aquí os surfeiros veñen surfeiros de todas partes do mundo. E cando digo de todas partes do mundo, de todas. Hai uns días tuvemos o campeón do mundo, a Axi Muniain, que surfeou a ola máis grande do mundo que se acorda en Nazaré. Pois tamén estuvo surfeando nesta praia e é habitual velo por aquí, por estas praias. Pero este do pau a min tenme, o pau selfie este tenme desquiciado. A veces non sei, tío, cambiar de man. Bueno, pois nada, un bico para todos, viva a Costa da Morte e praia de Nimiña, santuario dos surfeiros.